Hoxe, o Grupo Provincial da Diputación do Partido Socialista encontrámonos diante do Centro de Menores de Montalegre. Hoxe, porque estamos aquí? Estamos aquí porque, unha vez máis, a Xunta de Galicia fai o modus operandi que leva con todas prestacións de servicios sociais. Primeiro, externalizar o servicio e logo desentenderse da xestión e das condicións laborais dos empregados. Estamos aquí porque leva máis dun ano a conselleira Fabiola García sin querer recibir os representantes dos sindicatos e dos representantes dos traballadores para atender as súas reivindicacións. Estamos falando de quendas de máis de 48 horas traballando e estamos falando de condicións laborais totalmente abusivas. Un ratio moi por debaixo do que merece unha atención personalizada dos internos, que estamos falando de un fin totalmente reinsertador da sociedade dun colectivo moi vulnerable. Entonces, o que pedimos, o que demandamos nesta moción é que a conselleira reciba por fin os representantes dos traballadores e se empeza a negociar unhas condicións salariales e de ratio por interno a caído a situación que teñen estes menores, este centro de menores.